A próxima licitación por parte da Xunta da concesión da liña que cobre o transporte regular na Barbanza, unha vez resolto o contrato de explotación coa empresa que presta este servizo, é unha das razóns que levou a Mancomunidade Barbanza-Arousa a presentar unha achega común polos 4 concellos para que sexa incluída no prego de condicións do novo contrato, garantindo así un bo funcionamento do mesmo. A proposta que lle trasladaron á Xunta pretende establecer 2 eixos de actuación para así vertebrar a comarca. O primeiro deles busca crear unha liña rápida que uniría os 4 concellos e posteriormente con Santiago a través da autovía. Unha liña rápida que vertebraría os 4 concellos e de aí con Santiago a través da G11 da autovía con unha única parada por concello, o que nos permitiría, pois, isto, ser competitivos e ser atractivos dende o punto de vista de renunciar aos coches privados, porque calculamos que se podería facer o transporte o viaxe entre Santiago e Ribeira nun tempo non superior a unha hora e cuarto. Por tanto, sería factible que unha persoa para desplazarse ao seu posto de traballo, á universidade, a calquera outra actividade que poida desenvolver en Santiago, pois que pensara en usar o transporte público por diante do transporte privado. E ademais permitiríanos tamén ter unha conexión con outros eixos de transporte fundamentais que en Santiago poderían interconectarse, non? Estamos falando, por exemplo, das conexións co aeroporto, estamos falando da propia AP9 ou tamén das conexións coa estación de tren, coa AVE, con distintas outras ofertas de transporte que ali se poden atopar, non? A segunda das achegas formulada pretende establecer unha liña entre os 4 municipios pola costa a través da AC305, cunha frecuencia de desplazamento elevada. Que uniría os nosos 4 municipios pola costa a través da AC305 cunha frecuencia, pois, pensando xa nun transporte máis de proximidade entre os distintos concellos, non? Entón, con estes 2 elementos e ademais constituindo unha frecuencia de desplazamento que atenderan ás necesidades dos veciños, atendendo as horas punta, atendendo tamén aos distintos servizos que se poden necesitar en cada un dos concellos, pois pensamos, e iso é o que motiva que fagamos esta achega, que poderíamos avanzar nese sentido de dotarnos dun transporte moito máis competitivo. Dende Barbanza-Arousa agardan a que a súa proposta sexa tida en conta, atendendo así as necesidades da veciñanza da comarca, usuaria do transporte público.